Vamos, Manu, este é o teu, Manu. A xente non quere mirar. Manu vai colocar o balón. Está o especialista do lanzamento lateral do Lugo. Manu colocando o balón. Dale calor, Manu. Vamos, Manu. Xa che digo, Manu. Aulesi intenta poñer o nervioso. Venga, Manu. Dale, Manu. Marca, Manu. Por favor. Venga, Manu. Dale, Manu. Dale carreira. Aí vai, Manu. Manu, Manu, gol, gol, gol. Everyone seems to know the score. They've seen it all before. They just know they're so sure. Espera que non se oe. Moi boas. Ahora sí que se debería oír. Moi boas a todos. Agora escoito. Que tal? Como estamos? Aquí estamos un martes máis. Un martes máis. Unha semana máis. Unha semana máis, unha semana menos. Sí, sí. Que che bueno, parece? Hoxe... Que che parece antes de nada o Sí. meu novo fondo? Espectacular, Moi ben. Espectacular. Moi ben. Dun equipo... Unha camiseta dun equipo de verdade e unha camiseta de un equipo de futbito, de amigos. De equipo de amigos. No, gran equipo, Cire. Gran equipo, Cire. Cal dirías que... Aí está. Cal dirías que é o equipo de verdade entre estes dous? Home, eu tiño bastante claro, a verdade. O Cire... Non sei, é que non é nin o primeiro equipo de Melide. Sempre históricamente era o Atlético de Melide, o equipo que metía pasta, o equipo de verdade. Creo que eso está inventando totalmente. Bueno, que? É broma que non me quero gañar ningún tipo de enemistade con ningún melidense. Seguro que hai moito cirense nos comentarios, no chat. Logo que? Seguro que sí, seguro que sí. Que tal? Como te atopas hoxe, tío? Bueno,
Pois estópome ben, a verdade, como sempre, contento porque, bueno, como xa sabedes todos, ao final o meu Estradense logrouse clasificar aí para este playoff, un fito histórico para a Estrada e para o clube. E bueno, despois, pois nada, vanse acabando estas segundas fases, só quedan as de descenso. Bueno, un par de partidos aí na fase de ascenso de terceira tamén. E nada, que isto que sigue, estamos máis cerca de chegar ao final de temporada, acaba, de saber xa que equipos van a ascender, que equipos van a baixar e todo iso. Sí, está moi cerca ao final de temporada, pero aínda queda un final moi emocionante. Pregúntanos, podcast calienta que sales, que opinamos do de Brais a Belenda que fiche polo Depor. Xa falaremos despois, non, diso, e xa falaremos, ao mellor non hoxe, pero outro día, ao mellor sí que hai que falalo con máis en profundidade. Sí, máis en profundidade, sí, sen dúbida, esa é a palabra. Pero bueno, non sei, xa comentaremos, pero bueno, o Compos está claro que co temporadón que fixo, pois que moitos xogadores e o corpo técnico van a recibir ofertas de clubes de superior categoría, está claro. Sí. Despois, eso, ímolo decir, que imos vos dar despois unha sorpresa espectacular. Así que, primeiro imos facer un paso normal aos resumos, clasificacións, e despois ven unha bomba que vai chegar a Twitch esta semana. Non dicimos máis, pero bueno. Correcto, así que estade moi atentos, non vos perdades ningún minuto do directo, nin para ir ao baño, porque ao final é unha hora, e nunha hora pasa voando. Sí que pasa. Así que nada, estade moi atentos que imos dar unha sorpresa topísima. E tamén temos que dar un par de noticias tamén aí, pero bueno, cousas máis cativeiras, digamos. Bueno, pois entón que comezamos. Mira, podcast calienta que sales, volvenos a preguntar polo tema de Brais, Bicho e Miki que sonan para o Deportivo. Despois contestamos a iso e damos unha noticia moi interesante. Imos cos resumos. Sí, señor. Sí, bueno, antes de nada tamén recordar o de sempre, que temos a enquisa típica de 2 días despois, témola en Twitter, ou puxémola tamén en Instagram, podedela ver aí. Básicamente preguntamos se considerades un ascenso clasificarse para a primeira ref, para a primeira federación, se considerades un ascenso ou simplemente unha permanencia. Así que aí tedes en Twitter e en Instagram as enquisas para votar o que máis vos pareza. De momento creo que vai gañando o non, que non se considera un ascenso, pois non cabo. Podo comprobalo en Twitter, polo menos. En Twitter, chavales, como vai o tema? Pois non sei como vai, Vieito. Sí, gaña o non cun 69% e un 31% opina que sí, que é un ascenso. E van 42 votos. Non sei, ti que opinas? Iba a esperar, pero vouche preguntar xa, que opinas? Ascenso ou non? Eu opino que o ascenso a primeira federación non é un ascenso, que é unha clasificación, máis ben unha permanencia, pero sí que considero un ascenso, por exemplo, o salto de terceira división a segunda federación. Porque ao final estás, ascendendo de categoría, xogas contra equipos cos que non xogabas, que estaban nunha categoría superior, é unha liga máis potente. Sin embargo, a primeira federación é como se fora o grupo A de segunda B, para min. Sí, bueno, pero por exemplo, no caso de é que claro, é o que dis ti, no caso de Depor, por exemplo, é algo que tiña que conseguir o Depor ascender a esta categoría, senón sería un fracaso total e absoluto o ano que ven non poder estar loitando por o ascenso a segunda división, sabes? Sí, a ver, eu penso que xa é un pouco fracaso, bastante fracaso a tempada do Depor. Sí. Ao final, igual que a do Pontevedra, igual non, menos que a do Pontevedra, evidentemente, pero incluso tamén un pouco a do Racing, eran equipos que estaban máis preparados para loitar polo ascenso a segunda, sobre todo o Depor. Entón, se non se conseguiu, pois ao final conseguiu o ascenso, a clasificación para a primeira red, que non é un mal menor, dentro do malo. Efectivamente, pois que che parece se pasamos aos resumos? Pasamos primeiro cos de terceira, antes que tamén pasaron cosas interesantes en terceira, cousas moi importantes. Sí, señor. Veña, pois imos... Moi importante. Imos cos resumos de terceira división. E comezamos pola túa vila. Houbo queixas, supoño. Non sei. Bueno, ao final é un resultado que eu creo que non é moi bo para ningún, pero tampouco moi malo para ningún, porque ao final tampouco están sumando tampouco deixa sumar a un rival directo, están os dous aí bastante ben posicionados. Sí, señor. Pois imos as clasificacións, se che parece, tío? Paréceche? Imos. A ver, pois... Paréceme fenomenal, fantástico.
Bueno, imos primeiro ca do ascenso, que falta un partido. Bueno, o Arenteiro e o Bergantiños xa acabaron a Liga. Non volven a xogar máis ata o ano que ven. Eso está claro. Correcto. Despois... E agora é un pouco... Sí. Sí, nada, eso, que adiaron os 2 partidos estes por casos de Covid. E nada, o que decíamos antes, agora mesmo xogarían Alondras Estradense e Somozas Choco, o playoff de ascenso. Alondras Estradense, Somozas Choco. Somozas Correcto. Choco? En campo. Ou Polvorín? Sí. O Polvorín xogaría No, contra Somozas Alondras. Choco. No, xogarían Alondras contra Estradense, Somozas contra Choco, e o que se clasifique de cada unha desas dúas eliminatorias Sí, señor. xogaría contra Polvorín e contra Arousa. Pois claro, o Polvorín e Arousa xa quedan entre terceiro e cuarto. Falta por decidir en que campo xogarían, non? Ou, é dicir, se o Polvorín queda... Xogaría... Ah, no. No, xogarían na casa. Da igual. Na casa. Claro. Xogarían en casa. Pois... O Arousa, por exemplo, por eso che dicía eu antes, que o Arousa xogará, sabes, se chega a final, vai xogar a final na casa. Claro. Ostra, que interesante isto, Porque quedou terceiro. Sí, señor. Sí. Bueno, pois pasamos agora ao teu querido Estradense, que quedou primeiro. Aí está. Que quedou primeiro, Sí, señor. Quen o ia dicir a principio de tempada, Pois sí. E ademais é un pouco... é que foi un partido increíble, cabo, porque me cago en 10. Estaban fora a falta de 2 minutos, sabes, é que ao final Sí. é algo moi grande para Estradense, facelo así na última hora e tal. Xa ves a celebración de Juanín, como foi, o tío volveuse tolo, e da xente. E contra un É equipo normal. como Racing Vilalbés. Non nos esquezamos. Un equipo como Racing Vilalbés, Pois un nada, equipazo. rematada este grupo, rematada a Liga, Estradense e Choco xogarán o playoff de ascenso. E, para rematar, imos co grupo da permanencia, onde temos o Ourense Club de Fútbol primeiro, Viveiro, que por certo, o Viveiro gañou, non? Sí, gañou 2-3. Gañou 2-3 na casa do Pontellas. Golpe sobre a mesa moi importante, o Viveiro, cuidado. Sí, porque aporta, ao final 6 puntos son moitos puntos. 6 puntos de ventaxa. A verdade é que non sei como ten o gol average cos equipos que den 35, pero bueno, 6 puntos ou 7 que é unha distancia importante xa. Despois temos o Arzúa, temos o Barco que empataron esta xornada, o de Ourense, Ribadumia que perdeu o seu partido, importante derrota do Ribadumia, sí. Que tiña aí unha oportunidade única, unha oportunidade de ouro, e despois Fisterra, Atios, a Estudiantil, as Pontes, Paiosaco e Pontellas. Bueno, pois a ver o que pasa, porque cantas xornadas quedan? Tes aí? Digo, chora, creo que quedan... A ver, creo que quedan 6, se non me equivoco. A ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, exactamente. 6 xornadas. Queda toda a segunda volta. Bueno, pois 6 xornadas. Queda moita tela que cortar. Queda moita, pero bueno, xa se van complicando as cousas a algúns equipos, porque agora xa, se te fixas, Arzúa, Barco, Ourense e Ribadumia, parece que van ser os que se van xogar aí a priori esas dúas plazas entre os 4. O Ribadumia é o que dicías ti, que tamén ao final é un partido de máis de 3 puntos, que creo eu, porque o Fisterra, se lle ganaran, xo deixaban moi tocado, xo deixaban casi sin opcións. E bueno, o Estudiantil que perdeu un porriño co Atios tamén se descolga un pouquiño. E bueno, sí, eu creo que desde o Ribadumia para arriba van ser os que teñan máis opcións de salvarse. Mira, diche Arturo Sesudo, diche que enhorabuena polo de Estradense, Ches di, imos o de Ourense somos nós. Bueno, está ben. Quen somos nós? A UD refírese, non? A Unión Deportiva. Sí, claro, ten que ser un pau duro para Ches 21 ver a clasificación. Vendo Ourense. Bueno, eu creo que era peor fai 3 semanas, que parecía que estaba un pouquiño... Sí, desahuciado. Casi non desahuciado, pero que tiña as cousas moi complicadas, a verdade. Bueno, que me facer un xoguinho, non? Agora que... Sí, vouche facer un xoguiño aquí. Un xoguinho, va. Sí, un xoguinho típico, como que fas ti de xogadores, pero eu vouche facer nesta ocasión de equipos. Vale. Vas a ter que adivinar, vouche ir dando pistas e vas ter que adivinar equipos de terceira división. Podo facer trampas? Vale. Sí ou non? No. Vale. No, non podes facer trampas. Tens que tirar a cámara. Veña. Bueno. Non, evidente, aí, eso é, así me gusta. Vale, primeiro equipo
primeiro equipo. Equipo de terceira división, O seu estadio ten 2000 localidades. Estiveches mirando Tires movidas, Podo tirar unha ao azar? Terceira división. Home, claro. Vale. 2000, vale, Paiosaco. Non. Segunda pista. Ando cero. Xogou 9 tempadas en segunda división B. Ostra. O Rápido de Bouzas. Son moitas. Non. Ai. Non iba moi mal tirada, pero non. Non iba mal tirada, pero non. Terceira pista. Debería ser. Fundouse en 1960 co nome de Calvo Sotelo. Nome un pouco franquista. O Silva. Non, pero non iba mal tirada tampouco. E dicindo polo chat, se o sabedes, Decide polo chat, a ver se adivinha de antes Vale. que a min. Cuarta pista. É un equipo da zona norte. Bueno, claro. 9 tempadas en segunda B, zona norte, 2000 localidades no campo, fundouse nos 60, chamábase Calvo Sotelo. Ten que ser un equipo de Coruña, non? Calvo Sotelo non é algo así de Coruña. É que eu son ignorante, tío. A ver, está o Silva, está Na Estrada hai unha rúa. Na Estrada había unha rúa Calvo Sotelo. Bueno, ainda hai. Ai, o rei Fabiano xa o dixo, creo que é as Pontes. Ba, tío, é que se faz trampa, non No, a faz ver, trampa. que home. non, é que non. Que te costa andar facendo? É que non son trampas, eu estou mirando a pantalla e aquí xa o Eras chat. Pontes. Vale, perfecto. Perfecto, eras Pontes. Non miro máis. A seguinte, Tapo así o chat, vale. Xa está. a quinta pista era que visten de azul e a sexta pista era que do 84 ata 2001 estuveron patrocinados por Endesa. Que aí Endesa xa as Pontes. iba a adiviñalo, mítico. pero Aí xa... escoita unha cousa. Facemos unha cousa. Se alguén no chat adiviña antes que a min, gaña. Sabes? Exacto. Perfecto, pois veña. Fíxose o rei Fabiano. O rei logo, Fabiano, co- tes un punto extra no examen. Non sei que examen. Sí, señor. Que grande. Que che iba a decir? Véseme ben agora ou vou parado, porque se me petou aquí o Discord. No, ves este perfectamente, Me parece. tío. Perfecto, ademais, Ao mellor agora se che para e quedo outra vez solo. Sí, e quedo solo con Mou. Mou. Ai. Hola, Mou. Ahora, Tens que conectar a cámara, que ahora Cabo e Mou e Vieito e Cabo. É algo moi extraño. Mirade como está Mou preparado, Aí volve Vieito. non sei por que pasa isto. Xa foi o que me pasou outro día, eu creo que é do disco. Está desesperando Xa me, por Mou. non sei por que pasa. Sí. Bueno, Que? vamos rápido, que a segunda, ahora está todo ben, todo ok, non, José Luis? Veña, va, sí, dalle. Segundo equipo. A ver quen adiviña antes que a Segundo min. equipo. Dalle. Primeira pista do segundo equipo de terceira división. O seu equipo precursor, o equipo que bueno, que se fixo a partir do que naceu, tiña o mesmo nome e foi campeón da antigua segunda división galega, que antes de que houbera ligas a nivel estatal, a nivel español, había primeira galega e segunda galega. Veña, tírate un triple. Viveiro. Non. Ui, casi, Segunda, Vale. leva 17 tempadas dende o ano 2005, desde o 2004, perdón, 17 tempadas consecutivas en terceira división. Histórico de terceira. Ostra. Fuá. Que dano me estás facendo, Veña, Estarme facendo pupa. Un clásico, un clásico. Ai, Dios, estou bloqueado. Arousa. Non, Dios. non. Xa me Terceira pista. O rei Fabiano dixo foi Villalbés, non sei o Villalbés, non. Deixa de mirar, deixa de facer trampas, tío. Que non son trampas, se adiviñan, adiviñan. Mira a cámara. E se estou mirando a cámara. Terceira pista. Equipo que este ano colleitou máis empates na fase regular. Na primeira fase, de toda a Ai, terceira. Dios. Pois sería o... Meu Deus. Non o sei, tío. O... Non teño nin idea. Seguinte pista. Cuarta pista. Teñen no equipo un xogador Vale. que ten un nome bíblico. Alondras. Jonás. Vale. O Alondra, sí Gañei, señor. gañei. Quinta pista, perdón. Malpique Era que de ten Bergantiños. nome de Paxaro. Aí sí. O club ten nome de Paxaro. Uh-huh. Hombre, Alondra é un Paxaro. Vaya. E a sexta foi que se clasificou para a fase de ascenso esta Cago tempada. en tal. Aí xa, na quinta e na sexta xa, bueno, Sí. xa, Pero xa, viches xa se como podía ter. controlo a Jonás, o 9.
Que Jonás, ya ve. Ah, eu poñía por Llané. Poñía por Llané. Jonás tamén, tío. Buah, teñen varios personaxes Tes bíblicos. razón, tes Teñen razón. un Jesús, a Jesús Varela. Dios. Teñen a Jesús Varela, Faltalle sí, ter señor, sí que teñen, a sí. Judas, tío. Imagínate que teña. A Judas. Bueno, pois gañei o chat enteiro. Que opinas diso, Vieito? 34 persoas que están aí, Bueno. pois gañei. Non está mal. É o que hai. Bueno, 34 personiñas, sí, señor, a verdade é Sí. que boa media, Boa media. Grandes. Sí, Que señor. saúde todo Dios, iba a decir. Toda a xente polo chat aí. Todo Cristo. Bueno, Todo quis. entón Todo que quis. xa acabou o xogo. Xa acabou o xogo. Vale. Eran dous equipiños, tampouco imos a botar máis tempo con isto, porque senón, se temos que esperar a que acertes, botamos aquí a noite. Bueno, pois A veña, noite. imos ao que pasou en segunda B. Que che parece? Imos. Veña, resumos Paréceme de fenomenal segunda tamén. B. Imos co Celta B, que por certo, teño unha curiosidade do Celta B que che vai gustar, máis que do Celta B, do seu rival para o playoff. A ver, conten. Bueno, a ver, mentres que vemos o partido, conto, chat. Como todos sabedes aí no chat, que estades todos super informados, ao Celta B tocoulle o Bilbao Athletic, que xoga este fin de semana, non? Para ascender a segunda división. E no Bilbao Athletic estiven mirando, porque non tiña nin idea de quen xogaba no equipo, fun mirar, vale, coñecidos, Nico Williams, é o único que me sonaba de algo, o irmão de Iñaki, que debutou fai nada. E despois teñen un dianteiro, un extremo dereito, creo que se chama Cabo, tío. E ademais ten así medio perilla como a min. Fíxome ilusión ver a alguén que se apellidaba Cabo. Pode ser primo meu? Pois é posible. Non estás familia, era o que Sí, che iba a decir, non sí. estás familia en Euskadi. Sí, díxome o meu pai. Pois o mellor sí que é, tío, non sabes. Joder, pois xa Dixo teu pai. se debuta no Athletic de Bilbao, xa me podía... Pero sí que sabes quen é o míster? Joseba Echeverría, un auténtico clásico. Eso tamén o vin, sí. Pois a ver que fai o Celta B, que perdeu contra o Burgos. bueno. Perdeu contra o Burgos. 0-1, Eu pero bueno. penso, sí, perdeu, fallou un penalti, puido pasar de todo. O Burgos ao final é un equipazo. Pero sí. O Bilbao Atlético é o que pasa que era dos equipos que eu creo que quería evitar o Celta, O Bilbao Atlético ao final é un equipo moi forte, un final moi forte, como o Barça, o Bilbao Atlético, o Castilla, eran equipos que eu creo que querían evitar. Curiosamente, sabes o que tiña, o sea, o Celta B ibas a enfrontar o Bilbao Athletic, Barça B ou Ibiza, pode ser que fose Ibiza. Non sei quen lle tocou. No, Ibiza quedou primeiro. No. O Barça B contra Pero podías enfrentar, O Barça B xoga contra o UCAM Murcia. Xoga contra o UCAM Murcia o domingo ás 12. Todo equipos bastante novos. Ao final era o que ti comentabas, se iballe tocar o Bilbao Atlético, o UCAM Murcia ou o Barça B. Por nada, dúas categorías, é moi duro eso, Sí. É un club destes que leva tantos anos en segunda B, caer así de golpe para a terceira, é un golpe tremendo a nivel económico, deportivo e todo. Que te iba a decir? Tamén comenta o podcast Calienta que sales que en el Depor jugou Abad, ese error del portero nos mató. Que opinas de A mí Abad? Eu creo que é unha cantada que aí hai que ir de puños e hai que facerse máis forte. Aparte que lle meten polo primeiro pau. Un balón escoradísimo, un centro escoradísimo, entra polo primeiro pau. Para mí é unha cantada. De feito, eu son un tío moi crítico con Abad, a verdade, que me parece moito máis porteiro Lucho García. Sí, a mí de verdade, moitísimo máis. A mí tamén, a verdade que sí, pero bueno. Abad pareceme que transmite aparte moi pouca seguridade, o tipo tivo erros gravísimos este ano. Ten pintas de porteiro, polo menos. Menos da... Quen? Así Abad. pinta de cantante de rock ou porteiro de fútbol. De pop. Ten pinta de indie, un pouco indie así de cantar, non sei, un rollo Izal. Eu coincido se xuntamos os dous termos, o de porteiro e o de cantante. Así sí, porteiro cantante sí. Pero porteiro é máis a maiores cantante. Xa temos moitos enemigos no Deportivo. É unha broma, pero bueno, que non temos xa está, non temos máis, solo Bobú e podemos dicir que Carlos Abad, Carlos Abad bo tipo. A min, non sei se é bo tipo ou non, pero Carlos Abad non me parece, non me parece un porteiro do nivel do Depor. Leva dicindo toda a temporada. Eu tampouco coñecía moito, a verdade, non sei se queres algo unha vez, de feito, non sei. Pero este ano moi mal. Pero xa ves, ao final ganou a titularidade Lucho, así que tampouco. Xa ves. Lucho sí que me gusta, bastante, a verdade. Sí, a verdade Lucho, sí. Bueno, imos que as clasificacións que onde vemos que o Celta rematou no segundo posto,
O gafe non vale furar sigue funcionando, dixemos que non iban a ascender nin de broma, que estaban prácticamente acabada a tempada, e xa ves, aí están, segundos. Sí, aparte dixemos de Rotunda maneira, casi, sabes? En plan, o sea, no, xa nada. clarísima, nin de broma, imposible. Sí que somos uns bocazas increíbles. Bueno, mira, pregúntanos por E ao final, por Lucho García e Pablo Brea. Eu penso que sí, Pablo Brea debería dar o salto ao primeiro equipo, se non fichan a outro, que tamén é posible. eu penso que sí, que o acabará dando, home, debería ser para o ano mellor que Sí. o objetivo será ascender a segunda división, pois será mellor ilo fogueando para o ano que ven Claro. que dentro de 2 anos, supoño. Bueno, Que bueno, o Celta B, por certo, fixo un favoriño o Valladolid, puido quedar segundo ao final, porque o Valladolid ganou o Unionistas, que era outro equipo o equipo que lle podía fastidiar o segundo posto ao Celta. a maior gafada foi entrevistar ao Villalbés e tamén ao Lugo. O do Lugo, bueno, falaremos despois do Lugo, pero eso sí que é de tolos o que fixemos nós co Lugo, Víctor, de verdad. Síntome super mal. Pero bueno, é o que hai. A ver, Sí, clasificación do Racing e o Deportivo para a Primeira Federación, aí o temos, xa finalizado, polos peliños, tío Numancia loitando, non moito máis que comentar, non? Pasamos a... Veña, o Pontevedra. Aquí tedes a clasificación do Coruxo e Pontevedra. Coruxo primeiro con 32, moi ben o Coruxo. Pontevedra, 30 puntiños, que se meten pequenos problemas. Salamanca e Real Oviedo con 29. E despois os que veñen por abaixo. bueno, pequenos. Non sei, o Pontevedra vai xogar agora fora co Lealtad, que bueno, é un equipo que quedou sin opcións, pero que despois reciba o Oviedo. Na última xornada reciba o Oviedo B. É un partido que eso vai ser a vida ou morte. O Pontevedra ten que gañar para a semana, o sea, esta semana, e intentar non perder, polo menos, co Oviedo. Mira que interesante pregunta nos fai o Sil, dende Turquía. Opinade de que o Numancia con 38 puntos, 2 menos que o Celta B, baixe 2 categorías. Sí, é curioso, pero bueno, é o que ten este ano, esta tempada. Exacto. E despois de Cabo Gal, moito filial para a Primeira Federación o próximo ano. Que opinades? Pois pode ser. Mellor que estén... É algo que Didi. eu creo que é algo bastante lógico, non? Ao final, non sei, é que tampouco ten, se cadra moito sentido que haxa filiales de equipos como Barça, Madrid, Celta, equipos de primeira división moi grandes, competindo contra equipos de vilas. Que ao final son equipos de vilas como... Bueno, vilas ou chame como queiras, como Coruxo ou non sei, algún destes, non? E que ao final hai unha diferencia bestial entre os filiales, Claro. Xa son moi temos comentado outras veces que debería haber unha liga para filiais. Pois eu creo que non, Como fíxate. Inglaterra. Eu creo que non. Eu creo que non. Sabes por qué? Porque penso que se hai unha liga de filiais, ao final é como meterlle unha categoría un ano máis ou 2 anos máis a juvenis. O sea, creo que os chavales É posible. creo que os chavales tenen que foguear no fútbol de verdade e contra xente veterana tamén. Eu casi o que facía era non facer filiais, ceder aos rapaces por aí aos que valgan e punto. Eliminar os filiais e acabouse a historia. Pode ser. Pero bueno, son opinións. Pode ser. Pues non... É complicado, é un tema complicado. 3-3 o Barça, apunta a Maki, coidado. E vou celebrar. O Levante. Pero bueno, sí, sen máis. A Liga non sei se ganará o Madrid, cabo. No. Non sei se ganará o Madrid. Que va, non creo. Bueno, pasamos a preferente para xa dar a sorpresa a xente. Que cantos estamos? Estamos 32 espectadores que van vivir a sorpresa. Que veña, vamos que esas clasificacións de preferente. En rigoroso directo. Que me poño nervioso. Si, veña, dámoslle que se fai tarde, vamos. Moitos kilos de Poñemos aí a preferente. Vale, pois empezamos polo grupo de Coruña, onde o Laracha perdeu 0-1 contra o Santirso, Sofán 4-2, vitória importante do Sofán contra o Vitoria, Montañeros 3-0 contra o Atlético Arteixo, descansou o Betanzos. Sofán líder, Montañeros e Vitoria siguen un pouquiño de cerca, pero parece que todo está un pouco decidido, non? Non sei cantas xornadas E o quedan. Sofán un pasiño por diante. Sí. O Sofán un pasiño por diante. E nada, o Laracha que casi dá sorpresa, casi suma un puntiño máis esta xornada co Santirso, pero non puido ser. Que dicías, cantas xornadas quedan? Sí. Pois mira, cabo. Quedan
4 xornadas aínda. Oi, Aquí aínda hai moito, queda hai neste moito. grupo, neste grupo aínda queda. Menuda decepción o Arteixo. Hai moito peixe que cortar aínda. Quizáis tamén o gafamos bueno, eu polo menos que dixen que iba a ascender o Arteixo, pois pobre Arteixo. Sí, a ver, o Arteixo sí que ao final é un equipo, pero tamén se te das conta foi perdeu ahora 2 partidos, e que nestas ligas tan curtas, perdeu ahora 2 partidos, que se gañara estaba aí metido, pero claro, si perdendo 2 partidos seguidos ou 2 ou 3 partidos non puntúas, Xa. é o que hai. Bueno, despois, no grupo do Boiro, do Noia, tal, o Pino 2, Boiro 1, Dubra 7, Xallas 0, contundente Dubra, e Noia 3, Puebla 0, que se levou o Noia o derbi da Barbanza, outro derbi da Barbanza. Moi ben o Noia, que parece Sí, decidido a ir polo ascenso. moi sólido, aparte aproveitando ese pinchazo do Boiro no Pino, que a verdade é que, bueno, chama un pouquiño a atención. O Pino, Sí, sí. ostras, está ben nas O últimas Pino- semanas, parece que se fixo ben a categoría. Cun goliño de David É moi ben, Pereira. todo o contrario cos Xallas, que Que? sí, marcou o primeiro gol, de Sí, feito. Que é curioso, digo que é curioso do Xallas incluso, porque son goleadas, non sei, Gol do Pereiro, sí, señor. un pouco escandalosas. A verdade é que si, non sei que pasou nese partido, se houve expulsións, non mirei a ficha, pero creo que na primeira parte xa todo foi decidiuse a favor do equipo local. Bueno, no seguinte Sí, grupo, señor. no grupo de Lugo, Santa Ballés 3, Ribadeo 2, Foz 2, Lemos 1, Residencia 2, Sarriana 1. A Sarriana clasificada para bueno, para como é, para a seguinte Sí, fase, non? Ou como Sí, funciona? para a fase de ascenso, Para a ao fase final gañou a Liga xa o mellor equipo de toda a categoría de momento. Moi bo equipo, Sarriana. Sí, Que este señor. sí que non o gafamos, ves? No, para nada. Falaches ti tamén dele. Sí, sí. Vale, despois, que máis temos? Pois temos o Polígono San Ciprián 2, Barbadás 1, gracias Marta son eu por ese follow, Berín 3, Belle 2, Atlético Arnoia 2, Nogueira 0. Atlético Arnoia primeiro. Aquí está moi igualado, E o Berín que remontou un 2, O Berín, o noso, eu é que vou co Berín a morte. Eu quero a camiseta do Berín, tío, non sei por qué, pero teñolle... Nunca fun a Berín, pero... Sí. Eu creo que tampouco. Non, sí, eu sí que fun. Carnavais ou así. É o Barbadás que pinchou Pinchou o Barbadás. co San Ciprián, co Polígono, e aproveitou no Arnoia isto, sí, Sí, para sí. poñerse por diante. Efectivamente. Leva dous pinchazos seguidos o Barbadás, ollo. Despois... Parecía que estaba moi forte, pero... Sí, sí. Mondariz 1, Cultural Areas 1, Caselas 2, Valladares 0, Juvenil Puntareas 4, Porriño Industrial 1. Outro gafado, Porriño Industrial, para ainda ten opcións. O Juvenil Ponteareas vai como un tiro, vieito. Gracias, Inside Sí, Basket. vai como un tiro, aparte isto, ganándolle o Porriño, que era un equipo que ao final é un dos equipos, bueno, chamados un pouco a estar máis hacia arriba que hacia baixo, ganou con claridade, e moi ben, sí, aparte aproveitou o pinchazo cultural en Mondariz. Pero mira, precisamente, me gustache a Cabreiroa, non Cabo? Pois iba a dicir xusto. Iba a dicir que me gusta máis a Mondariz. Mondariz é que é moito Mondariz. E nada, que prefiro Mondariz. E para finalizar xa, o Gran Peña 2, Veluso 1, sigue sen gañar o Veluso, bueno, sen puntuar. Vilalonga 1, Umia 1 e Xuventude Cambados 0, Pontevedra B 2. O Pontevedra B empatado a puntos co Gran Peña no primeiro posto. Sí, aquí está igualadísimo todo. Non sei agora mesmo, deixeme mirar. A ver, que queda aquí? Aquí quedan 2 xornadas, e sí, e para a semana, esta semana é Gran Peña Pontevedra B. Ui, Así partidazo. que aí pode estar, sí, pode estar un pouco a clave desto. Despois o Gran Peña ten que ir a Vilalonga, que é un campo, Sí, señor. é un partido complicado tamén. A verdade é que vai estar a cousa moi Bonita. igualada. Esta Igualada e semana bonita. vais a decir. Igualada e bonita, correcto. Mira, Inside Basket que nos di grandes Pues moi chavales, ben. sodes unha inspiración para min, falta un empurrón para facerme Twitch. Fai Twitch Inside Basket, sen pensalo. E podcast Fai caliente que Twitch, fai sales, Twitch, dinos que sí. o ano que ven pode haber un derbi entre Montañeros e Silva, que hagamos unha reportaxe, estaría guai, ir a Coruña ali. A ver un Silva Montañeros, que ben estaría, Bueno, que, damos a sorpresa, Sí, señor. Ti que A verdade dis? que sí. É que estás Sí, facendo eu tarde. penso, si queres damos de paso a Mou, que está aí, leva aí unha hora abandonado. Pero decimos rápido, Eh, a primeira sorpresa despois a seguinte. É que teño aquí a imaxe. Bueno, espera, da igual. Damos entrada a Mou. E dámola con Mou, va. Hai que dar con calma tamén, que é unha notición. Vale, pois veña. Xa estamos con Mou. Poño por aquí. Hola, Mou. Hoxe pensei que non salía, Ai, Dios. Sí, a verdade é que Como a verdade é que se- sí que nos cantamos hoxe falando, Bueno, un pouquiño sí, Foi Bueno. un- É que Tardamos disculpe, 10 minutiños máis aquí. Perdón, Mou.
Que Bueno, tal? Que tal Discurso estás, bonito, tío? discurso bonito. Estou ben, estou co pelo largo. Sí, sí que estás algo... Que tes aí atrás? Toallas? Melenudo. Tes toallas aí? Teño un peto e teño unha toalla. É que faz cun peto Un aí? peto, É un peto de adestramento que por tema COVID temos que levar Ah, o peto para casa, pensei sabes? que adestrabas na casa, ostras, todo pues, can. No. Non sabía eu eso dos petos de telos que levar para casa, é curioso. Todo Interesante. piques de volver a ver. Pois- Sí, señor. Xa. Bueno, pois que, Mm. decimos xa, damos o sorpresón Veña. do xoves, non? Ides flipar, chavales. A ver, o tema Bueno. é, sabedes que imos facer o sorteo desta camisetaza que vedes aquí de Brais a Belenda. Dalle volta, É para que que se vexe por un detrás. pouco pegada, está, bueno, ves aí o 18. Pegacha. Está pegada Vale, vale. con Bueno, superglue. ten o número dorsal Belén. de Brais a Belén. Sí, Como che vai costar desfacerte dela, sí, pero fíxeme moitas contas falsas para levala. Entón, Vale. nada, pois o xoves imos facer en directo aquí en Twitch ás 11 da noite o sorteo. E dentro dese sorteo imos ter un invitado moi especial. Se queres seguir, Vieto, queres explicarte quen ven? Porque poño a imaxe, Imos sortear a camiseta de Brais a Belenda. Quen será o convidado especial? Xa o puxen. Pois claro que sí, quen vai ser? Eu, Ring. Brais a Belenda, rin, Brais a Belenda, Aí que vai está. estar con nós os xoves. Temos yo que agradecemos Sí. yo enormísimamente, porque a verdade é que é un futbolista Sensacional. espectacular, un crack como persoa. Sensacional. E bueno, para nós é todo un luxo que nos acompañe para sortear a súa camiseta. Xa é un luxo que nos la regalara e ainda por encima vai estar aquí con nós Sí. falando un pouquiño. Bueno, aproveitade ese día, estade atentos, Sí. aínda que non entrarades no sorteo, que seguro que entrastes todos, acompañádenos porque vai estar Brais aquí con nós e vais someter un pouco as preguntas que lle fagades tamén. Exactamente, é que imos facer o sorteo da camiseta e des ter a posibilidade de preguntarlle o que irades a Belenda, podcast calienta que sales, podedeslle facer a pregunta de se vai ir para o Depor, a ver se contesta, imos facer Pregunta do millón. xogos, e imos pasar moi ben, en definitiva. O dito, que ben Brais a Belenda e Sí. vai ser un espectáculo isto. Sí, xa anunciarémolo a bomba e platillo, como se soe dicir por Mañá, redes sociais, mañá. pero bueno, será a mesma hora dos 2 días despois. Sí. O xoves, este xoves, día 13, se non me equivoco, xoves día Exacto, 13, día 13. esta semana, ás 23:00, ás Sí. 11. E tamén Con Brais a Belén. Hora Champions. Sí, hora Champions. E tamén temos que Ahora dicir cando acaba a Champions. outra cousiña que mañá, se despois de comer estades aí co café, aburrides vos tal, pois pasades vos polo noso Twitch, porque a eso das, que, Pieito? 4:30, 5, non? 5 millóns Cinco, máis ben, vale. para botar a deixar siesta. vale. botar a siesta. Pois imos estar en directo, Vieito máis eu aquí, pois facendo unha tier maker destas de, bueno, as nosas tier makers de puntuar xogadores, estas, Sí. bah. E nada, se queredes tomar o Sí, café con nós, pois, Un gafe desfazer, Perfecto. non? No. Para non variar. imos puntuar a tempada Sí, de diferentes faremos- futbolistas e así, non? Un pouquiño. Ajá. Sí, da terceira división máis ben, bueno, porque outra vez fixármolo de segunda B, donde gafamos a xente, por exemplo, como Diego Silva, o dianteiro do Coruxo, que está facendo unha segunda fase totalmente espectacular, e nós calificamos a súa tempada de malísima. E bueno, unha cagada máis de non vale furar. E non será a última, nin de coña. No, Bueno, que? Pois agora que está todo anunciado, que dámoslle pa diante o que xogos, non, Mou? Que nos traes hoxe? Dixeches que traías unha Pago moi novidade. eu diría de rápido. facer eu diría de facer hoxe que se nos pasamos un pouco É de verdad. tempos e tal, que faga solo o Mou, Vale. eu. Non fago nada, vale, perfecto. Pago moi rápido, imos cambiar un pouco a dinámica dos últimos días, para poñérvelo un pouco máis fácil, porque sí que nos estábamos pasando un pouco. A ver, Entonces son 5 preguntas, 4 de coñecemento e unha de opinión, vale? Vale. está ben? Das cales eu vou vos dar as opcións e hai unha destas que é verdadeira. Vale, primeira pregunta. Cal destes equipos foi o que máis puntos fixo dende que acabou a fase regular? Dende que acabou. Opción A, Arenteiro. Opción B, Choco. Opción C, Fisterra. Ui, non sei se irá con trampa, Sí, eu casi dicía Choco, cabo. Eu... Ao mellor tamén. Eu creo que o Choco ganou todos.
Todos ou... No, todos nunca non. Ostras, non No, sería Orenteiro, non? É que Orenteiro tamén lle bregou bastante. Eu creo que o Orenteiro pinchou 2. Vale, creo. pois adiante, eu digo tamén como a ti, Choco. O Fisterra creo que non é, porque Eu creo- empatou un par eu de creo que partidos, tampouco. perdeu. Sí. 40... Eu diría Choco. Pois decimos Choco, Pero, pero cuidado non co sei. Orenteiro. Bueno, Mellor rapaz, Arenteiro, despois pero- lamento moitísimo, pero tiñades que confiar no Arenteiro, non iba con trampa, non iba con Mira, trampa. Orenteiro. Ai, que pena. O Arenteiro pichou contra o Bergantiños e nada máis. Claro, 3-1. E despois o Choco que? Tes idea de que como foi? Pensei que pinchara un. O Arenteiro fixo 12 puntos, perdón, 15 puntos O Orenteiro. dos 18 posibles e o Choco fixo 14. Uf. Segunda pregunta. Cal destes equipos, falamos a día de hoxe, vale? Día 12 de maio do 2021, Ajá. é o que leva maior puntuación. Vale? Englobamos a fase regular e o que se está xogando ahora. Opción A, Alondras. Opción B, Vilalbés. Opción C, Viveiro. Cal era a pregunta, perdón, que desconectei? Cal leva máis puntuación? Ajá. Vale. Eu creo que é o... Vamos a ver. O sea, Pero Viveiro para ten poñervos en situación, sabemos que o equipo que cando se cortou a fase regular, o que máis puntos tiña era o Alondras. Porque é o que entrou na fase de Sí, sí, sí. Vale. Pero agora, a día de hoxe, cal destes Eu creo que tres equipos? ten, Cabo. Viveiro Eu creo que 41. ten Viveiro o 41, fijo. É o Vilalbés 40. Vale. E o Alondras? Ou 41. Non sei se 40 o Alondras. O Alondras non sei. Ai. Eu non sei se será, eu non sei se será o Viveiro que máis ten. Buah, é que sería unha quentada poder ir outra vez sen trampa e nos pensar que é unha trampa, pero eu penso que é o Viveiro. Aparte, o Alondras pinchou varios partidos e non xogou esta semana. Eu diría Claro. Viveiro. Buf, e xogou menos por claro. Buf, eu penso que o Vilalbés non é. Fijo que ten 40 o Vilalbés. Fijo no, pero eu creo que sí, Vale, 40. pois- Porque ten o Estradense, creo que ten o Chuco 42 e o Estradense 43. Iremos creo. ao Viveiro? Creo. Ou estás nos metendo mão na cabeza outra vez? Eu Cousas diría Viveiro, ainda bastante que se nos probables. meta mão na cabeza. Va, decimos. Eu diría Viveiro. Viveiro, va. Viveiro. Pois teño que dicirvos que foi o Racing Vilalbés. Cantos puntos ten o Foi Vilalbés? o Racing Vilalbés. Mira, te digo a verdade, estaba hoxe na biblioteca, acabei un traballo, estaba buscando e só apuntei a resposta correcta. Quéreme sonar que ten 45, eu creo que o Estradense fixo 48 ou 46 Va, puntos. claro, é que Creo. o Viveiro ten 41, Creo. fijo, que O Viveiro ten 41, efectivamente. Empatado Bueno, Vilalbés jugou co Ourense 42. Clube de Fútbol. Malísimos, Vieito. Malísimos. Cantos ten o Vilalbés? Eu creo que ten 42, non? Ou sí. Debe ter Non estou máis. seguro, pero bueno. Debe ter máis, ó. A ver, podo comprobar. Bueno, terceira pregunta. Vaya, sí, va, Eu pensei que me ibades pegar un repaso, Sí, ó, pois xa. Cal destes equipos é o que ten peor diferencia de goles da categoría? Opción A, Paio Saco. Opción B, Estudiantil. Opción C, As Pontes. Eu casi diría As Pontes. E vou vos dicir unha cousa. Hai un equipo que está empatado co Pontellas. Eu diría que tamén que os Pontes, tío. Pero sí, eu diría os Pontes. Eu tamén. E cos Pontes chupou aí algunha goleada. Eu diría os Pontes, va. Tamén o Estudiantil. E tamén o Paio Saco. É que... É que no, Pero As eu diría Pontes de É As que Pontes sabes o de que Iñaki pasa? e compañía. Sabe que o Paio Saco me marca, bueno. Sí, eu diría os Pontes. Decimos os Pontes, va. Xa vou ser bon. Son os do Poboado, é verdade. Vale, perfecto. Cuarta pregunta. Veña. E última. Cal é o equipo que máis partidos perdeu do grupo de ascenso? Opción A, Somozas. Opción B, Polvorín. Opción C, Arousa. Somozas. Somozas, sí. Somozas, Sí. correcto. Esta era clara, Esta os Correcto. Somozas Sí, esta era fácil. non andaba ben os Somozas, Sí, aparte Orouse e o Polvorín bastante ben, sobre todo Orouse. Bueno, última pregunta de opinión, non de coñecemento. Son dúas preguntas nunha, vale? As posibles respostas son sí, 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 non, non, sí, Vale, non, non. perfecto. Vale? Entra o Celta en Europa e sálvase o Dépor a banca. Non é non. Non e non, Cabo. Non e sí.
Vale, correcto. Vamos, Depor. E Mou, ti que dis? Ti Teño que dis? mollarme. Teño que mollarme. Mollate, Home. mollate. Non e non. Bueno. Que... Bah. Eu creo que non é non. Veña, o Pero bueno, Depor. O a Depor. ver. O Depor a banca, pobriños. A ver. Bueno, para acabar, xa que estamos, falamos un pouco deso, Celta Sí, da Banca. exacto, Celta, vamos, imos Celta falar da rápido Celta, do- de por a Banca, Lugo. Do Villarreal Celta, que me podes dicir? Partidazo. Si dura un mes máis a Liga... facemos unha cousa, facemos un titular cada un de cada un dos equipos, Outra vez. así para non tardar moito tempo. Vale, veña. Eu vou dicir... ritmo vertixinoso do Celta. Que clásico é Pois este? eu digo, si hai un mes máis de Liga, a Chechoneta vai á Champions. Perfecto. Timo, Eu quería meter aspas, pero non me sale, tío. Vou dar un nome propio, O resurxir de Brais Méndez. grande. Pois nada, foi Boa, un partido que, Vieito, recordoche que o venres que fixemos aquí en Twitch en directo os nosos pronósticos dixemos que non iba a gañar o Celta nin de coña. Pero No, bueno, eu non contaba, fixeron un partidazo espectacular. Foi unha pena onte o do Betis. Sí. A parte gañou así, de maneira un Co- pouco co controvertida. Patiño, co E foi unha Panda. pena. Eu penso que se onte non gaña o Betis, que o Celta que o tiña o mellor bastante de cara, para meterse en Europa. O mellor con 6 puntos metíase, se non chega a gañar onte. Celta ten que xogar contra o Barcelona. O Barcelona pincho hoxe, non sei eu. Ai, o Barça fatal, mima. Pero despois ten Getafe e Betis na casa. E o Betis pode ganar o Galaverás. O que pasa é que agora terá que pillar. Ora o equipo que poden quitarlle o posto, eu creo que é o Villarreal. O sea, que está a 5. Bueno, Pero bueno, é complicado, é moi sí. complicado. Alegrámonos polo Panda de todo esto, Sí, dentro do malo. Sí, señor. Sí. Grande Panda. E despois o Depor a banca que perdeu 3-0 foi, non? En Sevilla. Unha pena, unha mágoa. Pero bueno. 3-1, 3-1. 3-1 ou 3-0? Pode ser 3-1, non me acordo 3-1. agora mesmo, pero bueno. Que perdeu o seu partido e... Unha pena. Complicado. Complícase a parte bastante a cousa porque hubo aí equipos que sumaron, o Eibar, o Betis, e está a 5 puntos, creo, de salvación agora xa, non? Quedou 3-1, efectivamente. Bueno, pois eso, está Está a 6 puntos. A 6. 3-1, sí. É que 6 son dous partidos ou máis, dependendo do gol a verás, Sí. eu vexo moi Sí, moi sí, complicado. Está difícil. Bueno, e despois, outro equipo que... o Lugo. O Lugo que volveu perder onte 1-0 no Molinón, partido complicado, viña de perder 5 partidos, bueno, de non gañar en 5 partidos o Sporting e o Lugo tiña que ser. Pero o Lugo creo que leva 16, parece. É que Sí, 16 ou 17. moi É unha auténtica Pero barbaridade. ten eu de verdade que E o Lugo ainda menos mal, ainda acompañaron moitos resultados dos rivais directos, porque o Lugo podía estar a 7 puntos. Podía acabar a xornada a 7 puntos de Mira. salvación, é o que está a 4, non? Dame un titular, Vieito, dame un titular do Lugo. Dame un titular, neno. Despropósito. A ver, espera, déxame pensar. Tocado e afundido. Que fixeches, Tino Saqués? Exacto, ese está moi chula. Mira o que fixeches, Tino. Mira. É que claro, con Nafti dicían que se iba a manter o equipo. Mira. Dicían, por aí eu escoitei que podía ser o mellor Lugo da historia. Eu cheguei a escoitar iso. A ver, Con estaba Napoli, sí. o Lugo aparte. O Lugo non estaba, pasou unha rachiña, que ao final, comparada con esta, era unha rachiña que tuvo con Nafti, que acabou con el na rúa. Pero que o Lugo daba unha sensación de ser un equipo moito máis sólido, moito máis duro que despois. A parte despois, podes cambiar de entrenador, pero que se traes a un entrenador totalmente oposto, porque Luis César é outra cousa totalmente diferente a Nafti. Pon Estego López. Entón, Mira o que fixeches en UF. Sí que podemos gafalo o Lugo bastante, mira o que fixemos. Pero bueno, son cousas que se ganan. bueno, nós non xogamos, Cabo, xogan Aí eles. está, xoga... Eso hai que decirlo tamén, hai que romper unha lanza ao noso favor tamén. Xoga Mokhtar e Lacén. É o responsable do non ascenso do Ciri, logo. The best. Aí onde ves. Bueno, logo Facenlle que... publicidade a Garnacha. Sí, eu. ao mellor mandamoslle unha chamadiña a Garnacha a ver se nos pagan un pouco por publicidade, non? Digo eu.
Ou Pois polo a menos, Cobre San polo Rafael menos, hai que mirar tamén. Cobres en Rafael. polo menos que nos poñan ali unhas tapiñas de pulpo gratis. Que eso vale moitos cartos. Sí, ainda lle fun fai 2 semanas. Va, mou tamén. Fomos aí a... Fuches, é verdade que fuches. Fomos. E nada. Estaba contento cabo ese día, estaba... E ti no. Estábamos felices de poder tomar un polvo. Sí, porque levaba moito tempo sin verte, a verdade que sí, a verdade. Sí. Un polvazo. Un polvazo que... que bon estaba. E bueno, que íbamos... non sei que ia decir xa. Que te sentaches ao meu lado eres un comilón, tío. Sí, comimos bastante polvo. Do chan. Bueno. Non sei... Bueno, que? pois non sei. Que máis querías dicir? Non sei. Pouco máis, penso eu. Nada que... sí, que cobre San Rafael, nada que xa estarán montados no dólar. Seguro. O cover da cartos, O pulpo sí, tamén. ademais non é moi respetuoso co medio ambiente tampouco, me parece. Conciencia ecologista de Vieito Baliño aquí. Grande. NVF co ecosistema, co que? Ca atmosfera. Temos que poñer o logo en verde. Verde. Pensa en verde. Sí, señor. Bueno, esto está se nos indo un pouco de armado. Sí, bueno, pois se queredes despedimos, recordamos o que vai pasar esta semaniña en Non Vale Furar e despedimos. Fago unha raita a ver se hai eso, alguén por mañán. Sí. Mañán xa avisaremos, pero eso, avisamos pola mañán, pero bueno, eso, sobre as 5 da tarde, un directo aquí en Twitch tamén, de eso, que poñéndolle nota a varios xogadores, a varios dianteiros da terceira división, e o xoves o día grande, o día enorme, con Brais a Belenda aquí, para que se someta ás vosas preguntas. Podedes preguntar esos que decíamos que os amigos do podcast Calienta que sales, de si vai ir po Depor, porque xa sabedes que un xogador aparte como Brais que fixo este temporadón vai ter moitísimas noivas no mercado e seguro que é un xogador incluso para xogar nunha categoría superior. Sí. Entonces, bueno, vai ter Creo que hai máis dun neste xideo, creo que hai máis. Ilusionados os ieiros do Deportivo ca posible chegada de tanto de Brais como de Miki como de Bicho. Non sei que pasa. É unha elección... Bueno, Miki dixo hoxe nunha entrevista, hoxe ou onte, eu vina hoxe, que el o que quería o seu objetivo era xogar a segunda división. Pareceme Dixo, se saio de aquí, intentarei chegar a segunda. Eu tamén intentaría chegar a segunda e a primeira división tamén. Pois eu vexo como unha lección do bo facer do Compus, que... Unha lección para o Deportivo, refiérome. Claro. Sí. Porque sí, que haxa... Sí, para moitos equipos. Sí. Bueno, logo que? Diego Villares, xogador estrella Galicia do Deportivo esta tempada. Tiñamos que comentar, sí, tiñamos que